Chari, ¿tú qué tienes? No, churros no quiero, no hay caramelos. Sí, digo yo. Joder. Digo yo caramelo. Tira. No será de los reyes. Que yo no creo en los reyes, ¿eh? En los magos. En los hombres tampoco creo mucho, ¿eh? No con algo. Toma. San Blas. De San Blas. Ay, bueno, pa. Me gusta que te no sé, un cachito. Con la garganta sequísima. Ocúpate un sitio, no me empujes. Bueno, estamos todos ahora, así que imos empezar, vale? Antes de nada, comentarvos que está Manuel Ose de secretario solo por hoxe accidental, porque Moncho, o secretario, por un problema de saúde, hoxe non podía estar, entón ten el un nomeamento para hoxe, por eso está Manuel. Bueno, empezamos entón coa sesión do pleno, coa sesión ordinaria de xuño, que por consenso de todos se celebra hoxe en vista de que o xoves era festivo local. O primeiro punto da orden do día é a aprobación da acta da sesión anterior, que é do 25 de maio de 2017. Algo que comentar sobre a acta, Partido Popular? Non, boas tardes a todos, non, nada que comentar. Partido Socialista? BNG? Solamente que hubo un máster porque non estuve no final. Vale. BNG? No. No. Pasamos entón a votar. Votos a favor da aprobación da acta? E abstencións? Bueno, o segundo punto da orden do día é a aprobación inicial da ordenanza reguladora das praias no Concello de Moros. Como xa comentábamos na comisión informativa, trátase de dotar o Concello de Moros dunha ordenanza que regule o uso das praias. Bueno, é unha ordenanza, como decía, que regula o uso das praias a todos os aspectos, vale? De normas das persoas que acudan ás praias, que poden facer, que non poden facer, que poden levar ou non poden levar, circulación de vehículos, de embarcacións, todo iso e tamén a presencia de cans nas praias. Esta ordenanza abriría a porta a poder habilitar algunha praia para poder levar cans e a idea, en caso de que se aprobe con respecto á parte dos cans, é poder ir probando con algunha praia de xeito que xenere as menos molestias posibles e en función de como vai funcionando as praias habilitadas, pois ver se manteñen, se sacan ou se modifican por algunha outra. É para abrir a porta cando se poida de ir introducindo a presencia de cans nas praias de xeito que non cause molestias. Hai outra cuestión importante que é o tema das bandeiras azuis, por agora, que me comentaba o concelleiro de Medio Ambiente. A DEAC, a asociación que concede as bandeiras azuis, fai unha recomendación dos concellos que opten a bandeira azul, que por agora só é unha recomendación que deben de ter unha ordenanza de praias. Bueno, pode ser que en calquer momento esa recomendación pasa a ser unha obriga e entón hai tamén un dato aí importante a ter en conta. Intervencións, Partido Popular. Bueno, nós presentamos unha emenda. Bueno, na comisión informativa propuxemos unha serie de modificacións á ordenanza, das que se incluíron dúas na redacción remitida ca documentación do pleno. A primeira era referida á utilización de xabón, xel ou xampú ou calquer outro produto similar para lavarse no mar, que nos pedimos que se incluíran tamén as duchas, no artigo 10. E a segunda era referida a permitirlle aos vehículos de traballo da cofradía e das mariscadoras o acceso
Os areais si o precisan facelo por razóns de traballo, xa que está prohibida a circulación. Outras aportacións que fixemos e aclaracións que solicitamos pois non tiveron resposta por parte da señora alcaldesa, o cal non nos extraña porque parecía que non coñecía moi ben, por non decir nada, o texto da ordenanza. Un ano, señor Alfonso, un ano enteiriño levoulles copiar literalmente a ordenanza do Concello de Carnota, porque iso é o que traen ao pleno, a ordenanza aprobada no Concello de Carnota, cunha única modificación, a referida á presencia de animais nas praias, que les regulan nunha ordenanza e que vostede non é que permita, é que proíbe no artigo 14. Comprometeuse vostede a traer unha ordenanza de praias antes do verán do ano 2016. Pasaron os meses e como tantas outras cousas que promete e non fai, a ordenanza non viña a pleno. Preguntámoslle en varias ocasións polo tema dos animais e que sí, que o iban a traer en breve e así un mes tras outro. Un ano, dispois o que traen é unha ordenanza copiada literalmente, como digo, palabra por palabra, dun concello veciño, sen molestarse tan sequera en adaptala mínimamente ás características do noso concello, que, dende logo, non son exactamente as mesmas que o Concello de Carnota. Pensamos que o pobo de Muros non merece este pasotismo, esta deixadez e este abandono. Din que hai que promocionar o turismo, que é un recurso moi importante para o noso concello, e nun tema de tanta trascendencia para o turismo como das praias, nin sequera se molestaron en intentar redactar unha ordenanza adaptada ás nosas características, se limitaron a copiar palabra por palabra a ordenanza dun concello veciño. Presentamos unha emenda na que propoñemos varias cuestións. Dende o noso punto de vista, a colocación dun parasol con laterais non diáfanos non se pode considerar acampada, que é como ben definida na ordenanza, posto que é un elemento moi utilizado en praias con algo de vento ou no caso de familias con nenos pequenos, polo que propoñemos eliminar da definición de acampada ese elemento no artigo 3. Tamén propoñemos incluir nas definicións unha definición de zona tradicionalmente nudista que se ven practicando pacíficamente en algúns dos nosos areais dende hai bastantes anos. Tamén consideramos que hai que determinar quen pode modificar as datas da tempada de baño, polo que, como noutros supostos contemplados na ordenanza, entendemos que deberá ser por resolución que semella o mecanismo algo máis áxil que o acordo plenario, se as razóns son climatolóxicas, pois igual, entre que se convoca o pleno e se modifica as datas de tempada de baño que se considera de 15 de xuño ou 15 de setembro, pois xa empeza a chover outra vez. Tamén consideramos convinte e necesario incluir un apartado de sinalización informativa e así o propoñemos, que incluiría información de interese sobre a praia e os servicios que se prestan nesa praia. Tamén propoñemos unha nova redacción máis clara para o apartado do lixo, facendo mención expresa a cabichas, envoltorios, latas e demais residuos que son os habituais na praia, e consideramos tamén que os chiringuitos de praia deben contar cos seus propios contedores de lixo. En canto á presencia de animais, que vostede di que unha das razóns desta ordenanza é permitir que en algunha praia hai animais, a ordenanza tal como está proíbe totalmente a presencia de animais nas praias durante a tempada de baño. A nós nos parece algo exagerada esa prohibición total e plantexamos que se permita a presencia de animais na tempada de baño en horario de 9 da noite a 9 da mañá, no que a presencia de bañistas é menos probable. Tamén consideramos máis acertado facer referencia á tempada de baño que a unhas datas concretas en ese artigo 14, porque pode variar. No artigo 18, se equivocaron ao escribir, ou transcribir a ordenanza de Carnota, e non é exencións que excepcións, supoñemos. Pedimos aclaracións aos artigos 20 e 21 sobre a práctica de deportes náuticos como o surf, o piragüismo, etc. Tamén no artigo 23 vemos problemas se unha zona está balizada para realizar unha actividade, non se debe de prohibir a actividade mentre haba bañistas, en todo caso, debería instarse aos bañistas a respetar ese balizamento.
Hai que ter en conta que nesta mesma ordenanza se sinala como infracción grave con multa de 501 ata 1.500 euros a práctica de surf e similares e a varada ou permanencia destes elementos fora das zonas sinaladas para tal fin que, polo que non sabemos, nin existen nin se van a colocar. Non desenvolvemento de actividades deportivas non entendemos por que se fai referencia a unha instalación de carácter permanente. Parécenos que a redacción que propoñemos na emenda que vos achegamos é máis clara. E no apartado de sancións propoñemos que a primeira comisión dunha infracción leve conleve un apercebimento por escrito, que por xogar as palas ou mexar no mar che podan poñer unha multa de 500 euros en unha advertencia previa sin ningún cartel que indique que eso está prohibido, parece un pouco exagerado, sobre todo se pensamos que ningunha das praias deste concello hai aseos públicos, nin parece que sea a súa intención colocalos. A reiteración da conducta sería a que dera lugar a sanción pecuniaria. Tamén nos parece exagerado que se considere infracción grave a presencia de animais na praia e, en cambio, non se considere infracción nin leve nin grave que os propietarios de animais non recollan as deposicións que estes poidan facer na praia cando as persoas o temos prohibido, que afecta ao artigo 33. Entonces, se vostedes nos puderan a facer algunhas aclaracións sobre o artigo 20, o artigo 21 e o artigo 23 e aceptaran incluir as nosas propostas, pois podíamos falar. Bueno, vamos a ver. Como en calquera normativa, como en calquera ordenanza, hai que aplicar o sentido común. Entón, está claro que non haberá ningún problema en deixar unha táboa na praia, na area, mentras non se utiliza. E con respecto ás zonas balizadas, naquelas praias que hai balizamento, porque en todas non é viable poñer balizamento, naquelas praias que hai balizamento xa se respetan as zonas, aí xa hai unhas normas moi claras que todo o mundo coñece. Por o demais, eu non teño problema en aceptar a emenda que propoñen. Non temos problema en aceptar a emenda. Incorporámola tal cual, sin problema ningún. Vale. Bueno, o sentido común efectivamente hai que aplicalo, pero ninguén o ten garantido. Entonces, non sabemos se é o do Concello de Carnota que hai que aplicar aquí, porque, bueno, a ordenanza é que non se molestaron casi nin en cambiarlle absolutamente nada. Está copiada literal. A nós non nos parece, desde logo, moi realista o que se propón. Prácticamente hai moitas cousas que van a quedar en papel mollado. Tamén nos gustaría saber cales son as praias que están balizadas, porque, excepto para a patineta en San Francisco, que eu sepa, non hai ninguna. Balízase San Francisco, xa dende hai moito tempo, e creo que ninguna máis, non, Quintela? Por agora San Francisco se baliza. En Marea Maior o que fan é indicar o que é a zona de entrada por o tema da escola de surf, de entrada e salida dos surfistas, pero coloca aí as bandeirolas. De feito, na propia solicitud, cando lle conceden autorización e demais, o indica. Home, eu son habitual da praia de Marea Maior e xe digo que non hai ningún tipo de balizamento ni de indicación. Poñen unha bandeirola para que a xente sepa onde ten que deixar as cousas cando sale do mar. Pero é unha praia na que se practica bastante o surf, o kitesurf ou o windsurf. Eu creo que xa o dixen, manifestamos en máis dunha ocasión, que sería o ideal pois que a praia tuvera uns usos ordenados, pero desde logo non vexo que teñades intención de facelo, ni moito menos, e tal e como está redactado, pois eu vou cunha piragua á praia e non a podo deixar na area. O sentido común, claro que hai que aplicalo, pero a norma di o que di. Está? Sí. Partido Socialista?
Bueno, nós partindo da base de que estamos de acordo que ten que haber un regulamento de playas, tamén estamos de acordo que a casa non se pode comezar polo tellado, que é o que estamos facendo aquí. O sea, temos unhas playas onde non temos servicio de ningún tipo, papeleiras algúns e pouco máis. Non hai baños públicos e non hai nada máis. Hai socorristas, balizas efectivamente na praia de San Francisco simplemente porque temos a bandeira azul, na de Área Maior non hai ninguna baliza, efectivamente, e non podemos depender de que o grupo que veña a facer surf vai a balizar ou non vai a balizar, porque non é cuestión de esperar a que nos fagan o traballo. Efectivamente, estamos ante a normativa do Concello de Carnota, que nada ten que ver co noso concello, nin as playas, nin nada ten que ver. Entón, copiouse literalmente o mesmo que fixo o señor alcalde de Carnota e é unha cousa moi, en algúns puntos, demasiado xenérico, que se entramos a desmenuzalo aquí polo miúdo levaríamos toda a tarde, porque non ten sentido. O sea, son cousas que, bueno, se se quer aprobar unha normativa por aprobar unha normativa, pois vamos a aprobar unha normativa, pero eso leva os seus pros e os seus contras, porque usted di que hai que basarse no sentido común, pois se hai que basarse no sentido común, non vemos para que trae unha normativa. Hasta ahora, a xente do Concello de Muros basouse no sentido común e non creo que houbera maiores problemas nos areais de Muros. Desde o momento que haxa unha normativa, hai que seguir a letra da normativa, non pode ser eu non fago así porque me dio sentido común que teño que facer, se hai unha normativa que di outra cousa. É o mismo que cando se pon prohibido aparcar en un sitio, di, aparquei toda a vida e vou aparcar aí. Non, hai un prohibido aparcar, non podes aparcar. E isto vai a ser o mismo. Entón, como non queremos que isto, todo o contrario, que vai a solucionar os posibles problemas que hai nos areales do Concello, senón que é ao revés, que vai a perxudicar os veciños, que vai complicalo máis, e ademais algunha das cousas vemos que é imposible que se van a cumplir, porque, por exemplo, aquí din en algún punto que di os servicios municipais ou a policía local non hai para ir a playa, porque non hai para estar en Muros de noite, non vai haber para ir á playa. Digo, eu non a vin nunca na playa. E claro, non hai para ir á playa de policía local. Despois hai cousas tan absurdas, porque son absurdas, que diga unha persona que ten que ir a comer, que vai a... Eu creo que cando vamos a comer á playa, pois ao mellor comemos no Pinar e deixamos a sombrilla e a silla, a toalla, a bolsa na area. Pois non. Según esta normativa, tela que levar. Queda prohibido deixar instalados elementos enunciados no punto anterior, que é de calquer cousa e durante calquer tempo nas playas. Así como parasóis, cadeiras, mesas ou complementos, sempre que non se atopen presentes os seus propietarios. O sea, que vas buscar un helado e tens que ir casilla colgada, co paraguas e con toda a historia. O sea, son cousas que eu creo que se dedicou moi pouco tempo, non se leeron e por iso veñen desa maneira. Que a única finalidade é ter reservado un lugar na praia sen atoparse nin na zona de baño nin no areal. Logo tamén di que eso levarase a unhas dependencias municipales, que creo que antes de nada habría que habilitar esas dependencias municipales, poñer os carteles e que todo o mundo supéramos que se nos retiran a silla da praia ou o bañador ou un flotador, onde poder ir a buscalos. Entón, a quen lle preguntamos? Onde está a miña silla que me levaron da praia? E lo di, unha vez retirados ou depositados os devanditos elementos, só poderán ser devoltos os seus donos cando presenten un justificante que aproveita a súa propiedade. O sea, la factura de la sombrilla que non la pierda nadie, porque non xa devolve. Vamos a facer un mercadillo con este tipo de cousas. O sea, son cousas tan superficiales que non se poden cumplir e que eu creo que o único que íbamos a facer con isto é perxudicar o normal uso que se está facendo nas playas, que se está facendo de forma moi normal, sin perxudizo, volvo a decir, que a mí me parece ben que se faga unha ordenanza, pero desde logo que non perxudique os veciños, porque, por exemplo, hai algúns sitios onde, así a bote pronto, en Louro, en Esteiro, hai sitios onde están as embarcacións recollidas na parte de arriba e haberá que habilitar un sitio para decir a xente onde pon as embarcacións. Hai xente que habitualmente se pon a pescar na punta de, non sei como se chama, na esquina de Montelouro, que creo que non fai ningún mal a ninguén e hai que confiscar a cana. Es que son cosas que non
que vamos, que creemos que está moi mal e que é simplemente perjudicial. E con respecto ás enmendas do Partido Popular, opinamos lo mismo. O concelleiro de Deportes, creo que é, Nino Leo, dixo que sí, pero non, Nino Leo diante. E tamén son de forma moi xenérica, eu creo que por decir algo e por dedicarse media hora a ler isto e ver algún posible pequeno amaño do que se fixo aquí, pero tampouco iba a cumplir ainda que se fixera isto, tampouco se iba a cumplir eu creo que garantir o normal uso e libre, sobre todo, da praia. Tamén nos din que van a... Eu creo que, basicamente, o que fixeron foi para poder regular o dos cans nas playas, que me parece ben, e pareceme que agora mesmo debe ser o único que fai falta regular, porque o resto sobre, eu creo que problemas que as embarcacións que se acercan á playa e todo eso non temos, e non creo que... Eu non recordo que tiveramos nunca un problema desos, de un accidente por unha embarcación ou cousa polo estilo. Creo que iso corresponde a todo o mundo, e o único que estamos facendo é entorpecer e complicando o normal uso das playas de Muros, porque ademais hai un montón delas, non son solamente dúas, e todas non teñen servicios, todas elas. A que máis ten será a de Louro, que ten a bandeira azul, e nada máis. Por que? Porque o Concello non ten capacidade para asumir eso, porque o primeiro que habería que ter para poñer unha normativa e un regulamento sería socorristas en todas as playas. E a ver como se financia eso. Sabemos que o Concello de Muros non somos capaces de financiar, co cal non estamos de acordo ca normativa, co regulamento isto. Tampouco estamos de acordo ca manifestación que fixo vostede de que unha cousa que se poña no papel e outra cousa e despois facemos o que manda o sentido común. Iso que fai usted, pero non se pode facer así, hai que facer o que pon a letra. Iso non se pode facer así. E, bueno, entón queremos que non, que, bueno, si se modifica, si empezamos polo principio, como de vostede, pouco a pouco, para facer cousas que si sean reales, que se podan facer para este verán e que teñan sentido, pois mirámoslo e comentámoslo sin ningún problema. Agora, así a tuntún, mándame unha normativa e la presentamos no pleno de Muros para aprobarla. Eu creo que é de unha forma totalmente inconsciente facer as cousas. Venega? Ben, nós non participamos da comisión informativa na que se tratou por motivos laborais, a hora que foi convocada ningún dos dous concelleiros podíamos asistir. Concordamos cos outros grupos da oposición con que hai cousas que son moi matizables, pero, bueno, entendemos que sí sería importante que existise unha ordenanza, non, que regulara a utilidade das playas. Nos entendemos que hai un par de cuestións que si nos gustarían que se modificasen e tamén traemos unha emenda. Ese é o traballo que tiñamos que facer entre todos antes de traer as cousas a pleno. Bueno, son dúas enmendas as que queremos presentar. A primeira é un pouquiño co espírito do que comentaba o Partido Socialista, de completar os servizos que hai nas praias. Nos queremos fundamental que nas praias debe de existir aseos públicos, non? Levamos toda a vida escoitando dos hosteleiros que teñen os seus negocios nas zonas máis turísticas, que é un engorro ter que soportar que todos os usuarios das praias se utilicen os seus servizos, a parte da molestia, incluso moitas veces crea conflitos cos propios comensais que están comendo nos restaurantes, cos seus clientes, por educación e por respeto, moitas veces tens que tragar con moitas cousas, non? Creemos que, sobre todo nas praias máis turísticas e que teñen máis afluencia, debería ser inmediata a posta en marcha dun servicio de aseos públicos e que, paulatinamente, se foran incluindo nas demais. E despois, o que nós tamén entendemos que era o obxectivo desto, que era regular a presenza de animais de compañía nas playas, a nosa postura é totalmente anteposta a que se propón aquí, non? Entón, sí que entendemos que deberíamos de ter un debate sosegado e tranquilo para regularizar. Nós entendemos
o sea, para chegar a un acordo. Non nos entendemos que regularizar, facer propostas co fin de prohibir non é por onde debería de partir, senón que consideramos que o que se busca con esa proposta é penalizar os animais que disfrutan das praias, cando todos os que temos cans os levamos ás praias, vemos como disfrutan delas. A miña cadela faino o goza, e non poder levala a mí durante todo o verán parece un sacrificio que non ten por que soportar. O que temos que regular, según o noso punto de vista, é o civismo de quen ten un can. A quen temos que gravar é o propietario do can, non? O can en sí, que non ten culpa de que o seu dono sexa un maleducado, non? Entón, consideramos que o acceso dos cans ás praias debería de ser libre, e o que se debería de penalizar é que eses cans molesten o resto de usuarios. Que é un poquinho o espírito que hai neste texto que tamén consensuamos con as asociacións animalistas que hai no Concello. Bueno, vamos a ver, a nosa idea, o noso gusto sería que puderan ir animais de compañía a todas as praias. Ahora, entendemos que eso se debe de ir introducindo de xeito paulatino, porque hai moito que educar e concienciar aí efectivamente aos propietarios desos animais de compañía. Cando un animal de compañía fai algo, o responsable evidentemente é o seu propietario ou a súa propietaria, non o animal de compañía. Pero, por desgracia, hai moito que educar e concienciar aí, non nos animais, senón nas persoas que son donas deles. De aí que a nosa proposta sea ir introducindo a presencia de animales nas praias pouco a pouco, de xeito controlado, e de xeito que causen o menor problema posible ao resto de persoas, vale? E aquelas persoas que teñan algunha reticencia que se vayan dando conta que non hai ningún problema, que non pasa nada porque haxe animais nas praias, e ademais hai persoas que causan moito máis daño á sociedade nas praias que os propios animais. Eso témolo todos claro. Pero, bueno, nós creemos que mellor é ir introducindo pouco a pouco a presencia de animais nas praias. E con respecto de aseos públicos, bueno, fanase de 3 praias, eu creo que económicamente pode ser asumible. Que dis, Quintela? De dotar de aseos públicos de non, as 3 que propón o BNG para mí a San Francisco era a maior. 3 pode ser asumible. Bueno, xa, pero... A ver, en todas é inviable, evidentemente, pero nestas 3 eu creo que é asumible. Co cal aceptaríamos a primeira enmenda e a segunda mellor deixalo como está para ir introducindo pouco a pouco. Vale. Bueno, segundo turno, Partido Popular. Bueno, nós as emendas do BNG entendemos que a primeira pois se podería aceptar, a segunda en principio creemos que é un tema que habería que falar máis polo miúdo. Nos parece bastante lamentable que teñamos que vir ao pleno a retocar unha copia mal feita de unha ordenanza de outro concello cando hai outros órganos nos que tratar estas cuestións. Tiveron máis de un ano para poder traer unha ordenanza en condicións, para poder negociar cos outros grupos e traer un texto que fora viable, asumible e que a todos nos parecese que se podía aprobar, pero non é o caso. Nós xa manifestamos que, en principio, inda que entendemos que moitas das cousas que a ordenanza pon van a quedar probablemente en papel mollado, pero, bueno, son cousas que hai que ir introducindo e facendo. Se aceptan as nosas emendas, pois votaremos a favor, con todas as cautelas que hai que ter, porque creemos que moitas cousas non se van a poder executar, o cal non quere decir que non deban estar,
E o tema dos animais, insisto, a ordenanza o que fai é prohibilo, a nosa prohibición que fai parécenos exagerada, entendemos que ir á Praia do Castillo ou a outros sitios ás 10 da noite con can a dar unha volta non ten mal ningún, e bueno, que se faculta a señora alcaldesa para que ela decida se en algunha outra praia se vai a poder facer uso, bueno, pasear animais domésticos. É unha praia vin de todo, non só cans, moito tipo de animales, pero bueno, eso hai que compatibilizalo pois con outra moita xente, con outros que, bueno, pois que lle ten medo, que non lle gustan ou que tal, e creemos que había que falalo entre todos, como vos digo, pero aquí traen as cousas así a cañón, la coges ou la dejas. Entonces, bueno, as posibilidades que tiñamos era presentar unha emenda e iso é o que fixemos. Partido Socialista? Bueno, nós estamos de acordo co que está presentando o BNG, parecenos ben, pero volvo a decir o mismo, o sea, facer algo, polo menos, e decir algo, pero algo sobre o cal non hai remedio, porque non hai por onde coller a ordenanza. E logo non se lle ocurre outra cosa, señora alcaldesa, que dicir que a súa intención é ir solucionando pouco a pouco de que os animais podan ir á praia. E resulta que trae unha ordenanza donde as infraccións calificas de leves, graves e moi graves. E ela di que esta ordenanza é para ir introducindo os animais nas praias. E resulta que entre as infraccións graves, pon graves, prohibición de animais no área. Con lo cual, non sabemos nós de onde sale esa intención. A presencia, punto F. Artigo 33. Infraccións graves. Non está calificada como leve, está como infracción grave. E dice, punto F. A presencia de animais na praia. E temos que oír aquí que no, es que isto es para ir introduciendo los animales. Pero como leves, vai checar un paquete que te vas a acordar. O sea, volvemos a repetir o mismo. Nos creemos que ten que haber unha ordenanza, creemos que non se pode empezar a casa desde o tellado, que hai que empezar por poñer baños, por adecuar sitios para que a xente sepa onde se recollen as súas cousas, e non creemos que sea suficiente tampouco a colocación de aseos nas playas de Paramena, San Francisco de Aramayor, sino que, bueno, creemos que eso de forza maior e que debía haberlos en todos os lados, desde o momento que se está a prohibir na ordenanza poder facer ninguna desas cousas na playa, ni na agua, ni en ningún lado. Co cal, para solventar isto, está claro que hai que ter aseos públicos en todas as playas. Non ten sentido, o sea, traemos unha ordenanza, como ben dixo o Partido Popular, e como ben tamén dixo o representante do BNG, que adolece de moitísimas cousas e que nós queremos desde o Partido Socialista que o único que vai facer é entorpecer o uso normal das playas e solución ninguna. E, bueno, xa veremos os primeiros veciños ou visitantes que lle metan unha multa por traer un can, a ver como vostede lle di que a multa é simplemente para adecuarlos, para que van traendo o can pouco a pouco. Nada máis. Ben, a respecto da segunda emenda, que é a que polo que se está a comentar é a que ten chicha, que é a presencia dos animais nas praias. Efectivamente, eu tamén teño visto de todo nas praias. O que teño visto poucas veces é que os animais sí que estean da forma correcta, da forma que teñen que estar na praia, como nos entendemos que ten que estar en calquera outra parte da vila ou das aldeas ou donde sexa, non? Nos entendemos que os cans teñen que ir sempre conducidos con correa, teñen que ir aqueles cans que o precisen co fuciño cuberto, entendemos que con esas condicións poderían estar perfectamente os cans en prácticamente todas as praias. Eu conozo moi poucos casos, o mellor únicamente nas praias máis masificadas, onde a presenza de cans poda ter dado algún problema, non? Pero na maioría das calas pequenas e por aí hai moitísima xente que vai cos cans, que disfrutan dos areais sin ningún tipo de problema. Entón, nós como
Entendemos que o espírito debe ser justamente o contrario do que dicía a señora alcaldesa, de ir introducindo paulatinamente os cans ou os animais de compañía nas praias. Ten que ser para nós, ao nos entender, ao revés, ir restringindo paulatinamente a presenza naquelas praias ou naquelas tendas nas que máis problemas poden acarrear e, sobre todo, restringindo aquelas persoas que leven os cans e que os seus cans non se comporten dunha forma cívica e aceitada. Non? De todas formas, a nosa intención, ou non engadirse a este punto, é a de absternos. O que si nos gustaría, como parece ser que se aceptadas as enmendas a ordenanza vai ser adiante, gustaríanos que quedara polo menos marcadas un par de areais nos que sí se autoriza a presencia de cans. Non? Nos propoñemos a praia de Bornalle, que é unha praia que xa socialmente está aceptada como praia de cans, porque ali hai moitos usuarios que levan os seus cans ali, e que polo menos na praia de Bornalle e noutra que se propoña, ali falaban do Castillo, pero bueno, sería matizable, polo menos que haxa algunha praia a donde poder acudir cos nosos cans para que se podan refrescar no verán tamén, que tamén teñen dereito. Bueno, a idea con respecto aos cans é empezar por habilitar dúas praias, entón ningún problema en que unha delas sea Bornalle, vale? Aceptamos a suxerencia e unha delas será Bornalle e outra máis na outra parte do concello para que haxa, bueno, nos dous extremos polo menos algunha. Bueno, vamos a ver. É curioso como ao mesmo tempo se nos di que non fixemos máis que copiar unha ordenanza e que a ordenanza non está traballada e non ten pés ni cabeza e vai crear moitísimos problemas. Se iso fora así, habería un montón de concellos onde está aprobada a ordenanza que estarían cheos de problemas, porque efectivamente esta ordenanza foi collida da de Carnota, pero a de Oleiros, por exemplo, é igual. Entón, se o que vostedes apuntan, habería moitísimos problemas en Carnota e en Oleiros, e parece ser que nin a Carnota nin Oleiros traballaron nada tampouco, en algún sitio collerían a ordenanza tamén. Nós traballamos a ordenanza, de feito, temos outro borrador previo a isto, con moitas cousas similares, a maioría delas, e logo buscando para contrastar, vimos que esta recollía concretaba moi ben todo aquilo que nos queríamos, de aí que optáramos por este modelo. Con respecto a que vimos a pleno sin consensuar nada, vamos a ver, a comisión informativa foi o venres. Teñen a documentación, teñen a proposta de ordenanza dende o luns da semana pasada. Podían facer propostas, como fixo, por certo, o Partido Popular na comisión informativa, podían facer propostas hoxe. Das propostas que fixo o Partido Popular na comisión informativa, aceptáronse aquelas que nos parecían que había que aceptar. Había outra proposta que mirando a redacción, porque era unha cuestión de redacción máis que nada, vimos que sí que estaba claro, porque, por exemplo, o tema do balizamento, que apuntaba que parecía que calquera podía balizar, pois non é necesario que este recollido aquí quen pode balizar, porque xa comentaba ali que hai outras normativas que establecen claramente quen e como poden balizar na auga dunha praia. Entón, bueno, a documentación, a proposta teñen dende o luns da semana pasada e eu creo que houve tempo de mirala, ademais, como din, que a tan sinxela e tan sin traballar, pois debería de ser rápido, tampouco vexo eu tanto problema. Entón, aceptamos as emendas do Partido Popular, tal cual comentaba antes, e aceptamos a primeira emenda do BNG, e ademais tomamos nota e Bornalle será unha das primeiras praias a habilitar para cans, vale? Pasamos a votar. Votos a favor? En contra? Abstencións? Moi ben, pois queda aprobada a ordenanza con estas enmendas. O terceiro punto da orde do día é unha moción do Partido Popular sobre acondicionamento e sinalización de aparcamentos e puntos de lixo en zonas de praia e reparación e colocación de ramplas de acceso. Quere explicala?
Sí, bueno, a ler, casi. No mes de maio de 2016 presentamos unha moción na que solicitábamos a retirada do palco da Praza do Cristo de Tal, o acondicionamento desa praza, e solicitábamos tamén a planificación de actuacións cara ao verán, que era o pasado, que contemplara a limpeza de espazos verdes e praias, recursos a utilizar, periodicidade das actuacións e personal asignado. Nesa mesma moción pedíamos a sinalización dos aparcamentos existentes e a habilitación de aparcamentos alternativos nas zonas onde fora preciso, sinaladamente nas zonas de praia, e a elaboración dun plan vial para os días máis conflitivos do verán. O Goberno local presentou, tras moito insistir, un documento xenérico de limpeza de praias e zonas verdes que non se cumpriu nunca. En canto aos aparcamentos, non se fixo ningunha actuación ou xestión ao respecto. A chegada do bo tempo está a poñer de manifesto novamente a necesidade de afrontar tarefas de mantemento nas zonas verdes e de praias e sinalar e acondicionar os aparcamentos ali onde é posible. Tamén sería desexable que se sinalaran e acondicionaran puntos de recollida de lixo nas zonas de praia, acompañándoos dunha campaña de concienciación para manter limpos os espacios naturais. Polo exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos: acondicionamento e sinalización de aparcamentos nas zonas de praia, e facemos mención específica ao que está na baixada da coñecida como Praia de Godai, en Louro, e a Praia Maior e a Coradoiro, acondicionamento e sinalización de puntos de recollida de lixo nas zonas de praia e onde sexa posible nos areais, e colocación de paneis informativos, e reparación da rampa de madeira que dan acceso á Praia de Lariño, na zona do Concello de Muros, ás que lle faltan varios metros na zona final, suprimindo, ademais, as puntas e hachas que sobresaen da madeira e que constitúen un perigo para os usuarios. Pedimos tamén que se inicien os trámites necesarios para avaliar a posibilidade de colocar rampas de acceso na área maior, tamén en outras praias onde sea preciso. Presentamos esta moción ante a inminencia da chegada da tempada de verán e a necesidade de acometer estas actuacións. Algunhas delas están previstas na ordenanza de praia e outras non. Concretamente non se fai referencia ao aparcamento en zonas de praia nin accesos ás praias. Dado que é previsible que moitas das actuacións previstas na ordenanza de praias non se vayan a cometer de forma inmediata, pedimos alo menos que se fagan as que mencionamos na moción. Creemos que non teñen especial dificultade nin un coste inasumible e poden supoñer unha gran diferencia para que os usuarios disfruten das praias nas mellores condicións. Son de todos coñecidos os problemas de aparcamento en zonas como Esteiro, Louro e o propio casco de Muros. Tamén os problemas derivados de tirar o lixo nas praias, e o que pedimos é facilitar, na medida do posible, que isto non suceda. Creemos que é necesario identificar claramente os puntos de recollida para que todo o mundo sepa onde están e que clase de residuos se poden deixar, indicar claramente nas duchas que non está permitido o uso de xabón ou xeles, porque non hai ningún sitio onde se impida, e hai que facilitar e sinalizar as zonas de aparcamento. Nada máis de momento. Partido Socialista. Nada, estamos totalmente de acordo con a moción. BNG. Ben, nós non podemos máis que estar totalmente de acordo con ela. De feito, eles falan de maio de 2016, nós, se non me recordo, no terceiro pleno da legislatura xa presentáramos unha moción solicitando que se desenvolvera un plan xeral de mantemento dos servizos públicos. Insistimos pleno tras pleno, mes tras mes, hasta que se presentou finalmente, como ben di na moción, un plan de traballo que non se chegou tampouco a executar. Nós entendemos que o problema real do mantemento que pode haber, que eu considero que está igual non tan mal como o ano pasado, igual está un poquinho mellor, tamén hai que recoñecerlo os traballadores, que eu penso que o problema pode vir justamente da improvisación, non? De que limpamos a golpe de que protesta un veciño ou presenta ou pide que se vai a limpar, e andamos daqui para lá saltos, e entendemos que se estuvera realmente planificado e verse unha carta de horarios e de un calendario establecido para o traballo, aínda que non se cumplira ao 100%, cumplíndose o 70 ou 80%, sería totalmente distinto ao que acontece hoxe en día, non? Nos, entón, queremos facer unha engádega, porque no punto no que fala da reparación das rampas de madeira,
queremos que se revisen tamén todas as demais, porque a de Ventín, a da praia de Ventín está feita un desastre tamén, e tamén sería necesario que se amañara, non? Entón, pois, no punto continuar con a coma e poñer das demais pasarelas de acceso como a de Ventín, para que quede polo menos na moción tamén por escrito, pois quedaría, pensamos que mellor. Partido Popular, algo máis? Sí, non temos ningún problema, xa comentábamos que damos conta destas porque son quizáis as máis extensas e eso, pero non temos ningún problema en aceptar a emenda, coincidimos en que é necesario reparalas, depende como este area, pois hai que pegar un salto de casi 1 metro de altura ou non, dependendo de como este a área e bueno, consideramos que iso é unha obra que fixo o Concello, consideramos que debería terse reparado xa. Que o socialista? Nada máis. Benega? Nada máis que engadir. Bueno, pois, dende o Grupo de Goberno e dende o Compromiso por Galicia estamos totalmente de acordo coa moción, tanto é así que imos votar a favor e tanto é así que xa se está facendo prácticamente todo. E me explico. Os puntos de recollida de lixo están xa colocados e campañas de concienciación ambiental nas praias hainas. De feito, este ano, o Concello de Muros tivo unha distinción temática otorgada por ADEAC, que é a única en toda Galicia e só houbo 3 en toda España. E precisamente unha distinción temática polo traballo en educación ambiental. Con respecto ás rampas de Area Maior, hai 2 rampas ali, unha delas non actúa o Concello nela, nin vai actuar, polo menos por agora, porque está tapada cunha duna e non se pode andar movendo a área das dunas, e a outra, que efectivamente estaba rota, o que fixe a Brigada de Obras foi retirar temporalmente algún tramo, a espera tamén de a ver que fai a duna polo mesmo. Se a duna deixa libre a rampa, se volverán a instalar, e se sigue tapando esta rampa tamén, pois, polo mesmo motivo, non se poderá actuar. E con respecto aos trámites para a rampa de Area Maior tamén xa se fixo ou se están facendo, e o explico. No DOGA do 8 de xullo de 2016 saiu publicado a orde do 27 de xuño de 2016 para investimentos en Rede Natura. Solicitamos para esa subvención precisamente a colocación dunha rampa en Area Maior, para o cal houbo que facer os trámites necesarios coa conservación da natureza e con costas. Coa conservación da natureza, o único problema que hai, que non é pouco, e de feito é suficiente como para que non se poida facer a rampa, polo menos polo de agora, é que nos denegaron a subvención porque non lles chegaron os cartos. Din que a partida non era suficiente para atender todas as solicitudes e o Concello de Muros lle tocou unha desas que non atenderon. E con respecto a costas, o que comentaron, porque digo que están os trámites iniciados dende o ano pasado, o que contestaron é que había que reubicar a proposta feita polo Concello de Muros para que había que reubicar a rampa na zona de servidume lindando co dominio público, o cal tamén estamos xestionando con eles porque non ten sentido. As rampas, se non van a dominio público, non dan acceso á praia, se quedan arriba. E entón, bueno, en calquera caso, como digo, son actuacións que xa se están facendo, algunhas levanse facendo xa dende o verán pasado e, polo tanto, estamos encantados de votar a favor desta moción. Así que pasamos. Votos a favor da moción. Ben, queda aprobada. O seguinte punto é o punto número 4, é unha moción do Partido Socialista relativa á inseguridade cidadá no Concello de Muros por falta de presenza da policía local durante as noites. Quería cumplimentar a documentación porque outro día na comisión informativa parece que non se entendía moi ben porque solamente aportamos a sentencia. Entón, agora queremos aportar a acta da mesa xeral onde se aprobou o convenio e a acta da sesión extraordinaria ausente do pleno da corporación onde se aprobaron as quendas. Como? No, sei que eran...
dúas copias. Bueno, pois vou ler a moción. E de moción do Grupo Municipal do PSD de PSOE relativa á inseguridade ciudadana no Concello de Muros por falta de presencia policial durante as noites. Non puxen presencia da policía local. Di presencia policial. Exposición de motivos. O Concello de Muros, co Goberno de Compromiso por Galicia, acordou cambiar o cadro de quendas da policía local, non sendo o único cambio que fixo, xa que, vendo o escaso número de policías locales, acordou tamén pasar a un número a segunda actividade, complicando máis a situación da presencia policial na rúa. O PSOE Muradán pediu por activa e por pasiva en varios plenos que se nos pasara información sobre os cadros de gardas actuales da policía local e hasta hoxe, e pedímoslo outra vez na comisión informativa e non se nos pasou. Non se nos ha pasado ninguna información ao respecto. Existe unha sentencia firme de fecha 11 de febreiro de 2015, que non o puxen aí, donde se acordaba que deben cumprir as quendas aprobadas en datas anteriores e como non temos constancia de que existan novas quendas acordadas na mesa de negociación como aquelas e que a presencia dos representantes sindicais supoñemos que son as quendas que están vixentes todavía. E dado que non se prevé a creación de novas plazas de policías locales, pois non hai previsións da aprobación dun presuposto para Muros, pese a que desde este grupo o estamos pedindo reiteradamente en todos os plenos, así como a creación das plazas de policía local, que sí prometeu o Goberno, pero como todas as promesas quedan en aguas de borralla. Con respecto á presencia da Guardia Civil, creemos que tamén contamos con algúns días en que non existe presencia en Muros, pois despois de varias queixas dos veciños de que por altercados chamaron ao cuartel e contestan de Coruña porque non existen gardas en Muros e ofrécese a posibilidade de enviar axentes dende Padrón ou ben desde Boiro, o cal nos parece desproporcionado. E dado que estamos entrando en fechas onde a población muradana se triplica, e sendo imprescindible solucionar esta situación, propoñemos ao Pleno da Corporación o seguinte. Primeiro, que por o Goberno de Compromiso por Galicia se acorde o urxente cumprimento da sentencia e na medida posible se cumplan as quendas con gardas de noite. Queremos ampliar este punto número 1 dicindo que se acorde o urxente cumprimento da sentencia e do acordo plenario do día 10 de abril de 2014. Segundo, se insta o delegado do Goberno para que se comprometa a garantir a presencia da Garda Civil en Muros, sobre todo por as noites, todos os días, e sobre todo se reforce a presencia de noite, e non ter que agardar a que cheguen os axentes desde outras localidades moi aloxadas de Muros. Todo isto con fin de garantir a seguridade dos veciños de Muros. Bien, pois eu creo que é voz populi de que a xente de Muros non está... Queres? Sí. A xente de Muros non está conforme co que está pasando ca presencia policial, digo policial de todos, tanto policía local como Guardia Civil, porque a policía local estáse desmantelando, porque a señora alcaldesa e o grupo de goberno de Compromiso por Galicia non ten ningún interés en manter a policía local na rúa, independentemente de que desde este grupo xa sabemos o que nos vai a contestar e que non hai números suficientes e hai que crear plazas de policía local. Nós o pedimos por activa e por pasiva, sempre se nos contestou con evasivas. Sabemos que non hai intención de crear ninguna plaza de policía local e creemos que sí é necesaria no Concello. E non solamente eso, sino que un dos gardas, dos policías locales pide a segunda actividade e concedeuse de fai pouco desmantelando ainda máis a presencia da policía local na calle. Cando o Grupo Socialista na última legislatura que gobernamos aquí no Concello de Muros, encontrámonos con que viñamos de un goberno entre o BNG e o Partido Popular, que había investido o Partido Popular, o BNG, os representantes do BNG, o representante do BNG como alcalde, e encontrámonos que se había modificado as gardas da policía local, e non se había modificado, senón de outra maneira, que dicindo que durante as noites que non traballarían de jueves a lunes.
a nós parecíanos desproporcionado, efectivamente, era complicado facer cumprir esas gardas porque había pouca xente e propuxemos a Policía Local simplemente que, como non daban os que ao final si daban, porque se aprobaron, o número de policías locales para cumplir ou completar toda a presencia de noite, pois propuxémoslle que de alguna maneira esas gardas se fixeran, se reduxeran algunha parte, algún horario de día e se completaran con presencias no cuartelillo ou na dependencia da Policía Local con un teléfono para que a xente polo menos tuvera seguridade de chamar e que alguén lle collera o teléfono no outro lado e poder desviálos á Guardia Civil ou a quen fora. Non se lle ocurre outra cosa a Policía Local que presentar unha demanda dicindo que non están de acordo con eso e que non queren traballar, que cando a señora alcaldesa levaba persoal, foi unha das que negociou ese convenio e dixo que a Policía Local na calle non facía falta, que de noite non se presenta a Policía Local na calle. Tuvamos que pasar polo bochorno de que desde o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia nos tirara das orellas e nos dixera que parecía increíble que un pueblo como Muros que non tuvera Policía Local na calle. Con todo e con isto, nós si chegamos a facer eses turnos de noite e non había ningún problema ca realización dos turnos e creemos que dende logo a xente estaba máis tranquila e despois de haber reunido en varias ocasións, polo menos unha vez ao ano, a Xunta de Seguridade, co capitán da Guardia Civil de Noia e con todas as forzas actuantes no Concello, todo o mundo se puxera de acordo en colaborar tanto a Policía Local como a Guardia Civil e desa maneira suplir as carencias que tiña a Policía Local. Eso viña funcionando e ven funcionando moi ben durante o tempo que se fixo. E logo chega o Compromiso por Galicia e di que a Policía Local que ten que estar arriba sentado nunha mesa. Nos creemos, e volvemos a decir lo mismo, e vimos a poñer de manifesto as queixas dos veciños, creemos que efectivamente hai que volver a poñer a Policía Local a patrullar polas noites, hai que conseguir que a Guardia Civil, que as gardas que as fagan en Muros e non que as fagan aleatoriamente unha vez ao mes ou mellor en Muros, porque non sei se o sabedes, pero hai un número elevado de Guardia Civiles adscritos a Muros. Mas é que é moi difícil verlos a todos aquí, porque teñen eles organizado da súa maneira, pero o capitán de Noia, cando nos o pedimos, cumpleuno e todos os fins de semana había polo menos unha patrulla da Guardia Civil en Muros todos os fins de semana e sobre todo nas pontes e no verano. Vimos a pedir lo mismo, vimos a pedir que se volva que se xunte a Xunta de Seguridade Local, que o pedimos por activa e por pasiva moitas veces, tanto nós como o Partido Popular, non se fixo nunca, e que se solucione, se subsane este problema. A señora alcaldesa dixo na comisión informativa que lle parecía, que lle sonaba, de que estas quendas foran anuladas pola Xunta de Galicia. Estas quendas non poden ser anuladas pola Xunta de Galicia se non se trae aquí a anular o acordo plenario. Co cal, hai unha sentencia firme e un acordo do pleno da corporación donde se acordou cales eran as quendas da Policía Local e creemos que hai que cumplilas. E se non son esas, nós estamos de acordo a negociar, a falar e a ver cal sería a mellor solución para que a xente de Muros se sentira protexida e, dende logo, as figuras da Policía Local, aparte de patrullar de día, patrullaran de noite, porque na súa nómina e nos seus contratos venlle unha partida onde pon gratificación por días festivos e nocturnidade. O cal, se lle está pagando, que eu creo que se debe pagar a nómina a todo o mundo, sin unha dúbida, polo menos que a faga. Partido Popular. Nós queríamos, en primeiro lugar, saber se pedimos un informe na comisión informativa, porque non estaba a señora alcaldesa seguro de cal era a normativa aplicable. Pedimos un informe do secretario onde se deixa claro cal é
a normativa en vigor, non sei se o temos. O informe non poido facer o secretario non poido facer o informe, como lles comentei, está con problemas de saúde e esta semana, bueno, non poido facer o informe. En calquera caso, o convenio regulador vicente é o aprobado en 2008, con toda a seguridade. Bueno, eu creo que se va a pasar nada. Non. Que decía a señora alcaldesa, Vale. creo que se va a pasar nada. Que do 2008. bueno, aquí o que pide o Grupo Socialista é dar cumprimento a unha sentencia que achega ca moción e instar a súa delegación de goberno a garantir a presencia da Garda Civil en Muros. Como decía, pedimos un informe porque o que nós deducimos do que di a sentencia é que sería aplicable esa sentencia ou executable no período que vai desde o convenio do 2008 hasta o novo convenio de 2014, pero di que se hai unha nova normativa reguladora das condicións laborais que evidentemente quedaría sen efecto. Ese convenio de 2014, que agora nos achegan aquí un acta dunha mesa e un acordo plenario de aprobación, nós non o podemos encontrar publicado en ningún lado. Non sabemos por que non se publicou ou que pasou con el, se era unha modificación do convenio. O que sí temos claro é que non se pode en estas cuestións estar a creenza de cada un. Haberá que saber con certeza cal é obrigatorio e o que non, e en función deso e das necesidades do Concello, organizar o traballo. En canto a que se inste ao delegado do Goberno para que se comprometa a garantir a presencia da Garda Civil en Muros, insistimos xa por 2 veces ou 3 que se convoque a Xunta Local de Seguridade, que é onde hai que tratar estas cousas, estes temas, e poñer de acordo os membros dos corpos de seguridade para que este cuberta a necesidade evidente de que Muros Aba, por lo menos nas noites de verán e de fin de semana e vísperas de festivos, que este cuberta o turno de noite. De todas formas, visto que non temos ese informe e que, bueno, non temos claro esta documentación que significa, porque tenemos que analizala un poquinho máis polo miúdo, nos vamos a abster. Partido Socialista, algo máis? O BNG, toque. Sí, pero era a exposición, se queren facer uso do primeiro turno de palabra. Sí. Nós queremos decir que efectivamente hai unha sentencia, a sentencia está publicada, está clarísimo, porque é unha sentencia firme, e a sesión ordinaria ausente do Pleno da Corporación do 10 de abril de 2014, que creemos que as sesións do Pleno, os acordos plenarios son todos iguales, están para cumplilos, porque claro, aquí estamos diante de quen non cumple a lei, claro, así está, o sea, é habitual no Grupo de Goberno de Compromiso por Galicia saltarse a lei a la torera, de feito, eu creo que en Galicia son desos únicos que estades imputados os 3, os membros do Grupo de Goberno, os 3, non os faltáis ninguno. Entón, claro, entendemos perfectamente que vos ides a intentar saltar a lei outra vez, pero nós, o Grupo Socialista, vamos a atender a petición dos veciños e vamos a facer con todos os medios que tengamos a noso alcance que se garantice a seguridade dos veciños. Xa sabemos que vos non o ides a facer, volvo a repetir, porque lo vuestro saltaros a lei a la torera, pero nós imos a pedir a execución desa sentencia e cando lle digan outra vez a señora alcaldesa que ten que volver que a van imputar por segunda ou por terceira vez, que creo que xa vai ser a terceira, pois non é o problema máis grande para Muros non é eso, o problema máis grande para Muros é garantir a seguridade dos veciños. O que non pode ser é que a xente de Muros este na casa e non teña un teléfono donde chamar, nin da Guardia Civil nin da Policía Local. Esa inseguridade ciudadana que lle estamos dando pouca importancia, eu creo que todos nos debemos facer responsables e é competencia do Concello de Muros. Que o Partido Popular busca disculpas para absterse e non querer ver o problema, pois nos parece moi ben tamén, pero que hai unha sentencia firme, que hai unha acta de unha sesión extraordinaria entre o Pleno da Corporación, non ten ninguna dúbida, e que efectivamente entre todos a nosa obligación sería garantir eso, e en caso contrario de non os que optedes por non garantilo, supoño que algunha responsabilidade teredes, polo menos a nivel psicológico, pensaredes o día que atraque a unha persona ou pase calquer cousa, porque todo o mundo sabe que en Muros non hai policía local nin guardia civil. Seguro que alguén máis
que esa xente terá culpa tamén, porque creo que é responsabilidade de todos defender os veciños. Entonces, nós vamos seguir intentando. Entonces, como vemos que non se nos vai a dar nin o informe que pedistedes vos, que pedeu o Partido Popular do secretario, porque non o pode facer, que vai dicir que as sentencias están para cumplir. Non. Bien. As sentencias están para cumplir, pero hai quen se las salta e non las cumple. Entonces, eso todo tiene un recorrido y un tiempo. E despois choramos, pero despois é tarde. Entonces, hai que cumplilas. E nós vamos a pedir que se cumpla esta, que se cumpla, porque creemos que é urxente que se cumpla. Creemos que a xente de Muros non pode volver a tempos de antes, como cando apareceu Muros engalanado de reixas por todos os lados. Creemos que non. Entonces, vamos a pedir por activa e por pasiva que se cumpla a sentencia. E vamos a solicitar tamén a delegación do Goberno que se preocupe de que Muros haxa asistencia da Guardia Civil, sin ninguna dúbida. Creemos que é a nosa obligación. Benega? Ben, como xa comentamos antes, non asistimos ningún representante do BNG ás comisións informativas porque por horario laboral imposibilitaba que na hora na que foran convocadas acudiremos ningún dos dous, pero repasando a documentación, si votamos en falta, por unha parte, informes técnicos, e por outra parte tamén que o Partido Socialista mostrase a documentación na que basa para dicir o que di na proposta. Por iso, a nosa posición previa ao pleno era a de absternos ou pedir que quedase, en todo caso, en riba da mesa, a falta de que aportasen máis documentación e que se pudese mirar en profundidade e tendo, sobre todo, informes técnicos nos que basarnos para poder tomar unha decisión deste calado. O Partido Socialista aportou que parece que se lle reclamou así na comisión informativa máis documentación que teramos que analizar en profundidade. En todo caso, penso que unha decisión que non se ten que tomar agora porque non se teñen as condicións necesarias para tomar unha posición responsable con este tema, que é de bastante calado. Partido Popular, algo máis? Non. Nós non... Partido Socialista? Esperemos... Pois sí, nós queremos decir que chega o verano... Perdón. Nada, simplemente quería decir que, bueno, eu comentei na comisión o que deducíamos, o que di esta sentencia, ninguén nos contradiciu, nin tampouco nos dixeron que sí, por iso pedimos o informe. Creemos que hai que actuar con seguridade e saber o que se está facendo e o que se está dicindo, e, efectivamente, o xente cumprimento das sentencias están para cumprirse, os acordos plenarios tamén, e podemos instar unha vez máis que se convoque a Xunta Local de Seguridade, que o volvemos a pedir, que creemos que é o órgano adecuado para fixar esos turnos ou a maneira de cubrir as noites e os períodos máis conflitivos aquí no Concello, pero isto creo que merece... Primeiro, un informe de secretaría e, segundo, pois un análisis un poquinho máis polo mío da documentación que nos trae, que non é para ler así rapidamente. Partido Socialista? Xa sabemos que lle vale calquer disculpa ao Partido Popular para non votar a favor esta moción, xo sabemos. Pero empezou dicindo que as sentencias están para cumplilas. Esta é unha sentencia firme, e haberá que cumplila. Co cal non ten sentido que vostedes se van a abster, non ten sentido. Pero, bueno, o Partido Popular é así, non ten sentido un montón de cousas do que facedes, e este é unha máis. Volvo a decir o mismo, e eu mismo lle digo ao representante do BNG que é importante ter en Muros forzas de seguridade. Importante. Non sei se non son capaces de ler a documentación, non atendedes ou non queredes entendela, pero ese pero do Partido Popular ou do BNG, que sempre ao final vai facer o que mande o grupo de goberno, tamén vale neste momento para non instar a delegación de goberno que nos garantice a presencia da Guardia Civil en Muros e non instar que a posibilidade de que de noite exista algún medio para que a xente de Muros se sinta mínimamente seguro. Non estamos de acordo, claro que non, o Grupo Socialista debemos ser os únicos que queremos que en Muros se garantice a seguridade. O día que pase algo máis, porque que eu sepa, en menos de un mes houve 2 roubos e no verán
por desgracia, haberá máis cousas. Pois despois preguntaremos onde hai que ir, iremos a Boiro, iremos a Padrón, ou como sempre, o sea, como vamos a ir por registro da propiedade e con non sei que, con todas esas cousas que o Partido Popular, esas píldoras que o Partido Popular nos deixa para Muros, pois esta será unha máis, pero volvemos a decir o mismo, nós imos facerlle caso aos veciños e vamos a, entre todo o grupo, porque así o acordamos todos os representantes do PSOE de Muros, a parte dos que estamos aquí, conseguir que esta sentencia se cumpla ou que polo menos se garantice de alguna maneira a presencia policial en Muros, non solamente co cumprimento da sentencia, sino tamén ca petición ao subdelegado do goberno da presencia policial. Pero non era o que pedía xa aquí. Ya lo pido, pero como... Xa está nesa sentencia. Como? Perdona? Remate. Sí. Entonces, imos pedir unha cita na subdelegación de goberno, se nos acompaña o xefe de posto da Guardia Civil de Muros e contarlle cal é a situación que temos en Muros. Independentemente que desde o pleno da Corporación de Muros o Partido Popular, compreso por Galicia e o BNG, non lle parece ausenta, non se nos parece. BNG, algo máis que engadir? Sí, non é que non nos parece urxente, nos parece irresponsable pretender aprobar algo sin a documentación pertinente, sin os informes pertinentes. En segundo lugar, estou falando eu, por favor. En segundo lugar, por favor, tamén me gustaría insistir nalgo que sempre comentamos nas mocións do Partido Socialista. Temos no Concello un servizo de normalización lingüística que consideramos que a lingua galega é algo a respetar e estas redaccións fan de todo menos respetar a nosa lingua. Gracias. Bueno, vamos a ver. PSOE e BNG. Por favor. Bueno, vamos a ver. Por favor, rematou o turno. Vamos a ver. Efectivamente, cando o Partido Socialista chegou ao goberno do Concello de Muros no 2011, puxo guardias de noite nocturnas nos policías locales e nos auxiliares de policía local, hasta o extremo de que había noites que había un único auxiliar de policía local de noite solo que non podía salir do despacho, evidentemente, porque nin poden estar solo ni siquiera polo día e moito menos de noite, evidentemente, non salir á rúa. Entón, sí que puxo guardias nocturnas, pero nesas condicións, algo o que nos dixemos en moitas ocasións que non íamos a facer. Como consecuencia diso, a policía local protestou e acudiu aos tribunais. O 26 de novembro de 2012 sae unha sentencia que declara non conforme a dereito facer turno de noite entre domingo e xoves fora da época estival. O 24 de abril de 2013, ante a apelación que fixo o Concello de Muros, daquela gobernado polo Partido Socialista, sae outra sentencia que desestima a apelación do Concello e que confirma a anterior. O 14 de setembro de 2013, o Tribunal insta o Concello á execución desa sentencia. E o 7 de abril de 2014 hai un auto requerindo ao Concello a que cumpla esa sentencia. Ante esta situación, o daquela goberno municipal non ten mellor ocurrencia. Non me interrumpa e queda advertida por primeira vez. Non me interrumpa, estou no meu turno de palabra. Vostede ninguén a interrumpiu. Como a cousa se lle torcía, o daquela goberno municipal non tuvo mellor ocurrencia que intentar modificar o convenio colectivo dos funcionarios. E digo intentar porque efectivamente non está modificado. E digo que non está modificado porque intentou modificalo cos votos dos traballadores laborais. Os traballadores públicos do Concello de Muros hai laborais e funcionarios. Entón intentou modificar o convenio dos funcionarios co voto dos laborais. Ante eso, a Consellería de Traballo enviou un escrito ao Concello de Muros donde di, entre outras cousas, literalmente: a constitución da Comisión Negociadora do Acordo Regulador das Condicións Laborais do Persoal Funcionario ao Servicio do Concello de Muros non se axusta establecido no capítulo 4 do Estatuto Básico do Empregado Público. E engade: os asistentes á xuntanza celebrada o día 9 de abril na que se adopta o acordo, que inclúen representantes de personal funcionario e laboral,
así como a dos sindicatos, non están legitimados para a modificación do acordo regulador das condicións laborais do persoal funcionario ao servicio do Concello de Muros. Isto di a Consellería de Traballo nun escrito que entrou no Concello o 15 de decembro de 2014. Pero, por si fora pouca chapuza, no acordo dese pleno, o acordo, e o leo textualmente, xa que a portavoz do Grupo Socialista tivo a ben aportarnos unha copia agora no pleno, vou non ler textualmente. Apróbase o acordo da mesa negociadora do convenio colectivo do persoal sobre a modificación do convenio laboral do Concello de Muros. Do convenio laboral do Concello de Muros. Os policías son funcionarios, non laborais. Comprobando nos rexistros de convenios colectivos, o único que aparece, evidentemente, é o 2008, esta modificación e todo relativo a isto está arquivado. Por iso o Partido Popular non atopou en ningún sitio, porque non hai, este convenio non está vixente. En base a isto, esta sentencia que o Partido Socialista quere que se execute é inexecutable, porque a sentencia di claramente, en aplicación desa modificación do convenio, que non existe esa modificación do convenio. Por lo tanto, é imposible. E máis, esta sentencia deixa claro que fora do período estival, ou non haber esa modificación, ou non ser real esa modificación, non se poden facer gardas nocturnas. Aínda así, os axentes da policía local fan gardas nocturnas non só na época estival, durante todo o ano, os venres e os sábados, salvo algunha fin de semana que por falta de persoal, que é evidente que todos coñecemos, non dan a cubrir todas. Pero non só no período estival fan esas gardas nocturnas, durante todo o ano, máis do que teñen obriga de facer. Por certo, con respecto aos traballadores que pasan a segunda actividade, é un dereito que teñen por lei e este grupo municipal non lle vai sacar ningún dereito a ningún traballador público. Teno por lei, o solicita, reúne todos os requisitos e, por lo tanto, se lle concede. E en canto ás novas plazas de policía local, de todos é sabido que iso só se pode facer, e vostede o sabe, non o pode facer o goberno de outra maneira, só se pode facer coa aprobación dos presupostos. Por lo tanto, este acordo o que insta o Partido Socialista non se pode levar a cabo. Solicita que se cumpra cunha sentencia que é inexecutable. Con respecto ao outro punto de instar a Garda Civil a que tal, ningún problema, porque só facemos repetidamente e moitas veces o temos feito e están en Muros todo o que poden ca falta de persoal que tamén teñen. Por certo, o que me teñen comunicado en varias ocasións é que distribúen os poucos asentes que teñen para a zona en función da conflictividade. Co cal, o Concello de Muros non debe de ser unha ciudad sin lei, como dá a entender a portavoz do Grupo Socialista, cando a propia subdelegación do Goberno e a Garda Civil considera que que está ben coberta estando como está. E hai coordinación entre a Garda Civil e a Policía Local. Votamos. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en contra da moción do Partido Socialista. Abstencións. Ben, sale aprobada a moción do Partido Socialista. Bueno, o seguinte punto da orden do día é dación de conta da información rendida ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas tipos impositivos. Foi a remitida a documentación que se enviou, que se rendeu ao Ministerio. O punto número 6 son resolucións de alcaldías, teñen a súa disposición as actas da Xunta de Goberno do mes de maio e os decretos tamén todos do mes de maio. Punto número 7, mocións de urxencia. Alguna moción de urxencia? Partido Popular? Partido Socialista? BNG? Non. Entón pasamos ao último punto, que son rogos e preguntas. Partido Popular. Ben, en primeiro lugar, gustaríanos facer unha breve reflexión sobre a xestión que dende o goberno local se está a facer en relación coa agrupación de rexistro.
Con palabras, feitos e xestión deixamos claro que apoiamos a continuidade do rexistro en muros, pero imos facer memoria do percorrido e do que se fixo se fai por parte do goberno local e de algún outro partido presente nesta corporación. Tivemos que reclamar a través da prensa e do Facebook, que é o que máis funciona aquí. Vale, pero é un o roubo, pleno sí. modero eu e estoulle deixando que faga a súa exposición. Que nos convocaran a reunión que se fixo no Concello para tratar este tema. Despois trouxeron a pleno unha proposta feita nesa reunión, aprobada por unanimidade que non se reflexou na concentración convocada polo goberno local. Non nos pediron opinión para facer esa concentración, pero entendemos que o importante en estas cuestións que afectan a todos os veciños é actuar todos a unha e asistimos sin poñer peros nin matizacións de ningún tipo. Así, o fixemos tamén a hora de acudir á Consellería de Xustiza buscando o seu respaldo e intermediación co Colexio de Registradores e facilitando incluso que esa reunión se celebrara. Agora ben, o acordo que se adoptou neste pleno falaba tamén de pedir a colaboración a outras entidades, concretamente a Deputación e a FEGAM. Queremos saber que xestións se fixeron dende o goberno local para pedir o apoio desas institucións que, por teñen tantas competencias no tema como a Xunta e polo que nós sabemos, non se contactou con elas para nada ou se fixo foi de espaldas ao resto dos grupos da corporación. Insistimos en que, dende o noso punto de vista, onde realmente se pode e se debe facer presión para que a oficina funcione como debera é no Colexio de Registradores e que nesa dirección é na que hai que traballar. Que sepa o Colexio que imos estar pendentes deste tema, que imos comprobar o funcionamento da oficina, que imos transmitir a todos os organismos relacionados co Concello a necesidade de que a oficina funcione tal e como está establecido no decreto. Creo que nesa mesma línea é na que está traballando o Colexio de Abogados co decano ao frente. Aquí hai unha pregunta e hai un rogo, señora portavoz socialista, pois se non o sabía. Siga, por favor. Vale. Hai xa bastantes meses que o concelleiro de Deportes anunciou que unha subvención da súa área se iba a empregar en facer uns cursos para socorristas, dados os problemas que hai para contratar xente no verán. Queremos saber se fixeron eses cursos, se non se fixeron, en que se empregaron os cartos ou se renunciou ou non se chegou a solicitar a subvención. Entre os decretos da alcaldía hai varios nos que se outorgan varias licencias para a instalación de postos de venda ambulante no mercado de Muros. A lo menos outorgáronse 17 licencias. Só unha delas está prevista que se coloque nas rúas de arriba, concretamente na Praza do Cristo. Unha vez máis, demóstrase a nula vontade deste equipo de goberno de cumprir os acordos do pleno e tampouco cumpre ca palabra que lle dou vostede aos comerciantes. Queremos saber se ten pensado facer algo a este respecto, por insistir un pouco máis en que dé cumprimento aos acordos plenarios. Hai xa días que a Xunta ven limpando a maleza das estradas de competencia autonómica. Queremos saber tamén para cando se van a limpar as estradas provinciais, se teñen algunha data de inicio ou idea de cando se van a cometer eses traballos. Cando no ano 2015 se fixeron modificacións no Centro de Extensión de Cobertura TDT de Santa Calina tal, dende o que se lle dá cobertura ás parroquias da Velleira e parte de Torea, dende o Concello enviouse unha carta informativa na que se daban unhas instruccións para sintonizar os canles de TDT. Os veciños de Abelleira queixanse reiteradamente da mala señal de televisión, por non falar xa do internet. Queremos saber se se vai a facer algo para solucionar estes problemas ou se seguimos falando por teléfono. No Boletín Oficial do Estado do día 17 de xuño de 2017 publícase un Real Decreto polo que se regula a concesión de subvencións a proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono. Son subvencións de carácter directo da que poden ser beneficiarios os municipios cunha poboación inferior a 20.000 habitantes, iniciándose o prazo de presentación o día 18 de xullo. As axudas poden empregarse para a renovación de instalacións de alumbrado e iluminación exterior. Pedimos que se soliciten estas axudas, hai que solicitalas canto antes mellor, porque non é concorrencia competitiva, senón subvención directa, e se destinen á renovación do sistema de iluminación no casco de Muros, sobre todo na estrada, dados os problemas que hai de visibilidade pola mala iluminación. Xa que falábamos de praias, gustaríanos saber
por que o Concello de Muros non ten unha silla anfibia para minusválidos. Cada vez que enguen algún, hai que pedirlle ao Concello de Carnota. Debemos de ser dos poucos concellos costeiros que non ten ningunha, e iso que temos unha bandeira azul da que presumen tanto. Pola nosa banda, nada máis, desexarlle a todos os veciños boas festas, estas festas patronais, e non sabemos se vai haber algún acto oficial porque non recibimos ningunha convocatoria, pero en calquera caso traballamos todos fora e dudamos que podamos asistir. Boas noites e gracias. Bueno, con respecto ás xestións coa Diputación e a FEGAM sobre o rexistro, demos cumprimento ao acordo plenario e lle demos traslado do alí acordado e aprobado por unanimidade. E en canto ao Colexio de Rexistradores, estamos pendentes de conseguir unha cita para acudir xunto co decano e cos abogados que efectivamente están traballando nesta línea. Cursos socorristas, Tono. O tema de plantexar os cursos de socorristas era justamente polo que comentaba, que non hai socorristas en sí. O problema é que a subvención non se concedeu. Por eso non se fixeron. Nos decretos, con respecto aos postos de venta ambulante, os que se concederon eran renovar os que había, non hai postos novos abaixo. Os que se están dando novos, postos novos son todos no casco de arriba. Tiven varias reunións ca Asociación do Casco, quedamos en trasladalos para arriba e para ali irán. Todos os que collan. En canto a cando a Diputación vai a limpar as súas estradas, eu creo que non chegou ningunha comunicación oficial, por lo tanto non sabemos en que data van a limpalas. E respecto ao DTV, vendo a imposibilidade de conseguir, fixemos moito máis que chamar por teléfono con respecto á televisión de Abelleira e Torea, como saben, por certo, varias persoas, sobre todo de Tale de Abelleira. Uns porque fomos xunto a eles a ver se vendían ou cedían un terreo e outros porque axudaron e axudan activamente na consecución do terreo e de que sea unha realidade esta mellora na señal de televisión. Con respecto a isto, vendo a imposibilidade de conseguir un terreo, como decía, o que estamos estudando agora, porque non desistimos, é con patrimonio a posibilidade de incrementar a altura da torre existente, porque non hai maneira de conseguir outro terreo ali, e incluso estamos explorando outra vía que é unha posible expropiación, se non fora posible subir a torre aquela, porque o que está claro é que os veciños da Abelleira e Torea teñen dereito á televisión. Entón, estamos explorando todas as vías. E con respecto á silla anfibia, pois temos 3 presupostos pedidos e xa chegaron ao Concello. E, de feito, hai un expediente creado en Gestiona, estamos pendentes simplemente de que en intervención nos digan a que partida, con que partida comprar unha silla anfibia. Xa os temos, xa hai días que os temos, ademais. Partido Socialista. A subvención non a van a pedir. A subvención era un rogo, rogaban que a solicitáramos. Entón, bueno, a subvención seguramente se pida, non sei se para esa zona ou para outra, están valorando. Pero, bueno, temos en conta a proposta e xa valorarán os técnicos cal é a mellor zona. Partido Socialista. Bueno, pois primeiro decir que con respecto á exposición que fixo a representante do Partido Popular con respecto ao rexistro da propiedade, decide que efectivamente xa estamos en o rexistro da propiedade. Xa hai unha oficina en Muros onde de momento se presenta a documentación e o que ten de bo é que tamén podes recoller a que deixes presentar con cubión, pero eso, sí, poderá recoller tamén, pero eso non quer decir que nos supla ou que nos solucione o problema do rexistro da propiedade. E con respecto ás xestións que se fixeron desde o Concello, eu non o sei, lóxicamente, pero sí sei que o decano do Colexio de Abogados, a señora alcaldesa e a min, díxonos en Santiago que se encargaba él de pedir a cita ao Colexio de Rexistradores, o cal estamos esperando, ou polo menos eu, a que alguén diga como está esa cita, non? Bien, o sea, nos quedamos en que iba a pedir o decano do Colexio de Abogados, o sea que supoño que estaremos todos esperando por iso. Estivo de vacacións, xa se incorporou e está agora con ela, por eso... Vale, bueno. Que nós tamén queremos que é importante falar co Colexio de Rexistradores.
con respecto a Mancomunidade do Lixo. Estamos vendo no periódico por activa e por pasiva os grandes problemas a que se vai a ter que vai ter que asumir a Mancomunidade do Lixo. A maior parte das reclamacións dinerarias que está presentando a Mancomunidade do Lixo, e eu non o digo agora neste momento, sino que este é un problema que ven moi de atrás. Eu creo que incluso da Constitución, que alguén dixo que, non me acordo onde foi, pero alguén dixo que constituíramos, eu sendo alcaldesa, non soñaba ser alcaldesa cando se constitúa a Mancomunidade do Lixo. Pero vai haber problemas moi gordos, queremos nós, aí, porque estamos seguindo o que está pasando coa Mancomunidade. Hai un montón de sentencias en contra, sentencias millonarias que lóxicamente van salir dos petos de todos os concellos, e do noso tamén. Co cal, creo que sería un agravio grandísimo para o noso concello ter que asumir, non sei como están os outros, pero desde logo o noso, creo que non estamos en condicións de andar pagando, non sei, pois, responsabilidades que en este caso creo que non son nosas solamente. Entón, a miña pregunta é, queremos saber desde o Partido Socialista, xa que temos a presidencia da Mancomunidade no Concello de Muros, si se está negociando ou falando ou se acordou de algún tipo, chegar a algún acordo ca empresa concesionaria con FCC, porque sabemos que non son as únicas sentencias que están pendientes de salir todas de reclamación de cantidad, e para o caso de que saliran desta maneira, ou ainda que saliran ben, eu creo que sería convinte sentarse con Fomento e chegar a un acordo. Creo que sería convinte. Entón, queremos saber se ese é o camiño que se está seguindo desde a Mancomunidade, e en concreto desde a Presidencia, desde o Concello de Muros. Nada ten que ver eso ca recollida de basura, porque é a empresa que recolle a basura, pero eu creo que desde Muros hai que solventar o problema da basura, porque non o vemos se non o queremos ver, pero outra queixa de voz populi que todo o mundo protesta pola basura. E máis, ahora mesmo non solamente é o acopio de basura, que se volve a facer o mesmo que se fixo o ano pasado, que se están vaciando os contenedores da calle de abaixo, da carretera, e se está levando a basura aos veciños da parte máis de arriba ou as parroquias. Creo que eso non se debería facer. E queremos preguntar, eu non sei se é verdade ou non, que eu vexo os contenedores cheos de lixo, pero eu non estou pendiente de se fai ou non. Eu digo que veñen contando os veciños, vale? Entón, queremos saber se se vai tomar algunha medida para solucionar o gran caos que actualmente acaba co lixo en todo o Concello de Muros, e co cheiro que hai nos contenedores, porque seguramente non se está cumplindo o cuadro de limpeza dos contenedores. Tamén queremos saber cal é a situación de Espiña de Delfín, porque esa é outra losa que nos vai caer encima. O sea, é unha cousa que non sale ao público, pero que sabemos que está pasado de sobra a prórroga de Espiña de Delfín, e non sabemos cal foi desde o Concello a solución que se tomou con respecto ao contrato Espiña de Delfín. Tamén é un contrato millonario, un contrato que nós estamos convencidos de que nos debe moitos cartos a empresa, tanto nós como o Concello de Carnota, a Mancomunidade, e queremos saber cal é a situación con Espiña de Delfín, porque esa é outra que nos vai caer tamén en riba por culpa súa, que deixou pasar o plazo de aviso, o plazo que marca a lei para avisarlle de que finaba o seu contrato. E así as cousas, claro, desde o Concello de Muros non podemos, creo que non se pode, ou non podemos falar moi alto, porque ahora mesmo Espina ten a sartén polo mango. Entón, queremos saber como están esas negociacións. E, claro, tamén queremos saber cando se van crear plazas de policía local, e agora, co acordo plenario que acabamos de tomar agora, razón de máis para que por fin, despois de 2 anos, se inicie, polo menos, despois de que xa fixeron non sei cantos trámites para o presuposto, e creemos que é fundamental que se trae o presuposto, sobre todo por ese tipo de carencias. E ademais, porque estamos vendo nos decretos que hai xeracións de créditos, modificacións de créditos, o sea, é lógico porque non hai presuposto. Entón, queremos saber se isto sirve como motivo para que
dunha vez por todas se senten cos grupos políticos a negociar un presuposto. E tamén queremos saber que aquí, en este decreto, que é un número 328 de 2017, de 11 de maio de 2017, aquí faise unha modificación de crédito tamén. É di, altas en aplicacións de gastos, asistencia social e outros, traballos realizados de outras empresas, 20.000 euros. Esta é a alta que se dá. E cámbiase, dase de baixa en aplicación de gastos, o capítulo 920, que non ten nada que ver co 231, que a ver como fan isto, e votamos de menos un informe de intervención, porque algo ten que decir desta modificación. O capítulo 929 e 934. Administración Xeral Seguridade Social, 10.000 euros, que se pasan, que son cartos para pagar a Seguridade Social e pasan para traballos realizados de outras empresas. E imprevistos, transitorias, tamén de Seguridade Social, parece que é o PP que está facendo isto. 5.000 euros, que tamén nos pasan para aquí, para traballos realizados por outras empresas. E xestión de débeda da tesorería tamén de Seguridade Social, outros 5.000 euros, o sea, vacían as contas co epígrafe de 920 ou 934 cos cartos que hai para pagar, para facer frente á Seguridade Social e métenos en traballos realizados de outras empresas. Esperemos e estaremos pendientes de que logo este déficit que seguramente vai haber na partida de Seguridade Social non cheguen cun recoñecemento extrajudicial e despois dicindo que é culpa da oposición que non teñen cartos para abonar a Seguridade Social. Entón, queremos saber para que isto, para que sacaron 20.000 euros de Seguridade Social e os meteron aquí para traballos realizados de outras empresas. Vale, e creo que nada máis. Sí. Bueno, vamos a ver. Con respecto á Mancomunidade do Lixo, cando me atope coa presidenta da Mancomunidade do Lixo, pois preguntareille máis detidamente. Eu aquí son a alcaldesa do Concello de Muros, e non me interrumpa. Entón, cando me atope coa presidenta da Mancomunidade do Lixo, pois aí preguntarei con máis calma. En calquera caso, como nos levamos bastante ben, a actual presidenta e máis eu da Mancomunidade do Lixo, lle podo decir que as sentencias que hai aínda non son firmes, aínda se poden apelar e recurrir, e de feito estás en proceso de apelar e de recurrir. Cando sean firmes, evidentemente, haberá que mirar cal é a maneira de afrontar as deudas que se van a contraer, porque está claro que se van a contraer. Non tan grandes como contaba FCC, insisto, polo que me comenta a presidenta da Mancomunidade do Lixo, que reclamaba así como 4 millóns de euros coa revisión de precios, por exemplo, e dos 4 millóns de euros o tribunal di que con 2 vai arreglado por agora e aínda así hai que miralo ben. Con respecto ao problema da recollida do lixo, vostede sabe perfectamente cal é o problema, porque este problema ni siquiera empezou nestes 2 anos que eu levo de alcaldesa. No 2014, vostede, sendo alcaldesa, xa sufría este mesmo problema e xa había días nos que había montes de lixo acumulados igual que na actualidade. Sí, é algo que se pode comprobar perfectamente nas redes sociais que afortunadamente existen e sirven para moito malo, pero tamén para moito bo, como por exemplo comprobar isto. A situación de Espina e Delfín, pois, sigue igual, non hai ningún problema. Vostede consideraba que debían 2 millóns de euros con uns cálculos que non se sabe como os fixeron, porque de feito a documentación necesaria para poder votar os cálculos non estaba, algo que se lle reclamou desde que nós estamos no grupo municipal, a usted non, a Espina e Delfín. Entón, sen esa información, a mí xa me gustaría saber como adivinaron esa cifra, pero bueno. Con respecto ás prazas de policía local, xa lle contestei, non me interrumpa. Sabe estar en un sitio un pouco ordenadamente atendendo? Pois parece que non. Así que advirto por segunda vez e non me volva a interromper. Con respecto ao presuposto, xa lle dixemos que en canto poidamos, e creo que son conscientes dos problemas que hai en intervención, os presentaremos, evidentemente negociaremos cos 3 grupos que forman parte da oposición. E con respecto ao decreto 328, contrólalo, Tono. Hai unha modificación
nas horas que se estaban prestando os servicios sociais. Esas horas teñense que suplementar porque non había persoal na lista para atender esas horas. Contratouse esa empresa e suplementouse a partida para poder pagar a esa empresa. Para prestar as horas de axuda a domicilio. Sí. Sí. No. A ver, Si quere que acabe, si non. Entonces, de que partida se quitou? Da Seguridade Social, de postos que non se cubren e son partidas que non se van a cubrir. Tesourería, parte de intervención ou o que sea, porque non se vai a cubrir ese gasto. Que teñas unha partida vinculada a outra partida e podas tirar de Seguridade Social é unha modificación de crédito que a intervención pode facer perfectamente, porque son áreas vinculadas. Esto xa o explicamos nalgúnha ocasión. Señora Caridad, por favor. Vale. Isto xa se explicou en máis ocasións. Hai un incremento de horas de dependencia de axuda a domicilio a prestar. Son alrededor de 400 horas. Para atender esas 400 horas era imposible que o Concello contratara persoal e xa sabe por qué. Tamén, ademais. Entón, o que se fixo, xa explicamos aquí, foi de xeito excepcional e mentras non é posible contratar persoal propio do Concello, para estas horas a maiores, contratar unha empresa externa, pedínose presupostos unha empresa externa. E xa deixamos claro naquela ocasión que eso non tiña nada que ver con externalizar o servicio. Era para facer frente a unha situación dese momento e que a única maneira é a través dunha empresa externa. Non se pode contratar o volumen de persoal necesario para atender esas 400 horas, e o sabe. E esta era a última pregunta. BNG. Ben, si podemos, quere facer Paula un par de preguntas e despois... Sí. Dúas. A ver, queremos saber se o Concello ten previsto solucionar o problema do cruce do Barorrio en Abelleira. O do Barorrio, o que se refire á subida do Vilar e á baixada de Borralle. Levamos xa, creo que 2 plenos pedindo, bueno, máis de 2 plenos, que se pinte unha rea amarilla, que se arregle unha señal, que penso que non é algo moi costoso. Ali xa houve máis dun accidente, non sei se está esperando a que haga un máis grave. Tamén queremos saber se o Concello ten pensado realizar as obras no campo municipal da Salina prometidas á directiva da Esteirana, sí ou non, por favor. Nada máis. Ben. Gustaríame matizar unha cousa da intervención primeira que fixo Inés, que, bueno, había un rogo final, pero foi bastante extensa. A minha reflexión que fixestes pareceu-me un pouquiño que lle estaba desbotando a culpa ao Colexio dos Procuradores. Hai que deixar claro que foi unha decisión política. Vale. Non. De registradores. De registradores. De registradores, sí. Sigue, Manu. Ben, o pasado mes de abril, o Pleno da Corporación aprobou unha moción a favor de recuperar o servicio nocturno de viaxeiros en autobús, con tempo suficiente para ter contratado o servicio para a temporada de verán. Estamos xa en plena actividade estival e non hai ninguna noticia sobre a posta en marcha do Noitebús. Fixo o Concello algún trámite a este respecto? Seguimos esperando, cada vez con menos esperanza, que se convoque a mesa sectorial para poñer en marcha o plan de dinamización do casco histórico aprobado por esta corporación a proposta do BNG. Perdemos xa unha valiosísima oportunidade para revitalizar a vida comercial ao non chegar preparados para o comezo da temporada alta. Ten pensado o Goberno Municipal mover fichas respecto a este tema? O mes pasado, no último pleno, aprobouse por unanimidade unha moción do BNG respecto do pagamento das nocturnidades da Brigada contra Incendios contratada o verán pasado. Revisáronse ditos pagamentos? Vanse aboar as horas debidas por iniciativa propia ou van obrigar a cada traballador a denunciar o Concello para poder cobrar o que é de xustiza que cobran? Temos constancia de que algún traballador xa presentou denuncia a este respecto. Vais atender a súa demanda? No pasado pleno preguntamos pola posibilidade de subvencionar a retirada de uralita con amianto, naqueles casos que fose preciso contratar a unha empresa especializada para facelo. Fixeron algunha xestión para comprobar a viabilidade de levar a cabo esta proposta? Despois do pleno pasado,
Respostando a unha pregunta do BNG sobre o estado do proxecto do Paseo Marítimo de Esteiro, a señora alcaldesa anunciou que estaba a valorar a posibilidade de viaxar a Madrid en persona para tratar o asunto personalmente. E topámonos aos poucos días cunha fotografía da portavoz do Partido Popular de Muros, por certo, que tanto insisten en deixar claro as distintas e os distintos concelleiros que aquí representan estas siglas non ten nada que ver co PP, da corrupción e das altas esferas. Unha viaxe a Madrid para conseguir unha foto e nada máis. Non imos entrar no xogo demagóxico de quen pretende cunha foto apropiarse do traballo levado a cabo polos distintos gobernos municipais que na última década, con máis ou menos intensidade, levaron loitando contra o goberno popular para solucionar este agravio do goberno de Madrid co pobo de Esteiro e por extensión do Concello de Muros. Sabendo que esta fotografía non é máis que publicidade barata, queremos saber se ten constancia o Concello de avances reais no proceso de adxudicación da obra que devolva a dignidade á ribeira do Río Maior. Tivo constancia o Concello de avances no informe dos vixiantes de costas sobre as obras supostamente ilegais da Illa da Creva? Hai algún avance nas negociacións con Telefónica para dotar de ADSL as parroquias da Velleira Torea? Aledándonos de que partidos da oposición se sumen algunhas das nosas propostas históricas ou das nosas reclamacións históricas, non me vou a resistir a preguntar se chegará algún día a instalar o repartidor de sinal de televisión en Santa Catalina. E por último, rogamos que se busque unha solución ao problema do mantemento de espazos públicos e infraestructuras, aprobando un plan xeral de mantemento que coordine o traballo da brigada e acabe coa improvisación. Nomeadamente, rogamos que se amañe urxentemente a pista de pádel que se atopa nun estado calamitoso. Bueno, tomamos nota do cruce do Barorrio e yo recordaremos a brigada que asilice esa señalización. Bueno, xa se lle comunicou, pero bueno, que o asilice. Obras no campo de fútbol de Esteiro. Perdón. Sí, xa. Caixa deso. Nos o que queremos é que se amañe. O sea, a xente sale de Bornalla, non houve máis de 10 personas na última semana que me viñeron en plan no pleno, recórdollo, por favor. Así que é un pouco de pintura, o sea, non pedimos máis. Pois apurarán. Campo de fútbol. Sí. Sí, pero si eran ali. Sí. Eu cando dou a palabra cúmpula, na medida do posible. Habrá que responderlle ao preso. Con respecto ao Noitebús, sí que fixemos xestións e contactei con varias empresas para lles comentar a posibilidade. Entón, dime que, bueno, que cando había, eles cobraban por dúas vías, unha aportación dos usuarios do Noitebús e logo por parte da Xunta. Na actualidade, a aportación por parte da Xunta non hai, evidentemente, e entón terían que recibir a aportación ou ben do Concello de Muros, que a día de hoxe é imposible, ou ben con aportacións dos particulares. Eles non están moito por o labor porque ademais non teñen bo recordo, boa experiencia daquel Noitebús por parte dos usuarios, digo, económicamente sí, pero por parte dos usuarios. Entón, bueno, aí se paralizou moito o tema porque non atopamos das empresas coas que falei, ningunha delas estaba nada por o labor. Din que os autobuses sufren moitos destrozos, moitos jaleos, teñen problemas cos condutores para que lle vayan a Noitebús, bueno, é bastante complicado. A Mesa do Comercio, sabe, lo comentei o mes pasado, en canto poidamos a convocaremos, pero a verdade é que non nos dá tempo a máis. Nocturnidades de incendios sí que está contemplado na nova brigada, de feito nos contratos está recollido, o salario sube con respecto ao ano pasado precisamente porque recollen nocturnidade. Con respecto ás reclamacións de anos pasados, están en Secretaría de Intervención vendo como xestionar. O que se lle dixo desde a Alcaldía é que se teñen dereito a eles que lles den para diante, é dicir, que non anden buscando a pega, senón se teñen dereito, pois hai que pagar que é o seu dereito. Están en Intervención en Secretaría co expediente. No de subvencionar a retirada de Uralita, non sei se Quintela puido mirar algo, eu non. Non. Isto está sin mirar. Con respecto ao Paseo de Esteiro, efectivamente, eu comentaba a posibilidade de ir a Madrid se facía falta e entón, evidentemente, antes de ir, volvín a chamar ao xefe da demarcación de costas como fago
periódicamente, e me comunicou o que logo saiu en prensa por parte do Partido Popular, que o xefe da demarcación contaba que antes de que rematara este mes de xuño saíra no BOE esa licitación. O mes de xuño está rematando e non saiu, pero eu creo firmemente que vai a sair en moi breve. Non nos dixeron máis nada das obras da Creba e seguimos esperando que nos den máis información. Xa fixemos as xestións, estamos esperando que nos digan algo máis. A DSL, a Villeira Torea, igual. E con respecto da televisión de Santa Catalina, pois xa o comentei, a idea é que sí que a haxa. Agora, eu creo que vos sodes coñecedores e conscientes do problema que hai para dar colocado a torre. E con respecto ao mantemento de espacios públicos, cando se aprobou aquel plan, efectivamente por iniciativa era unha solicitude do BNG, eu xa comentaba que era moi difícil seguir un plan porque depende da cantidad de persoas que temos e dos eventos e das necesidades que van xurdindo, que non son sempre igual. Entón, procúrase cumplir co plan, pero é moi complicado. Hasta hai poucos días había pouco persoal na Brigada de Obras, agora hai máis, porque hai unha nova brigada de albañiles e carpinteiros e está o persoal de limpeza de praias que axudan moito. Entón, agora se irá mellorando. E non hai máis. Así que nada, con isto remata. Eu non quería rematar sin falar de dúas cousas. Primeiro, aínda que non é no Concello de Muros, hai un problema importante no Concello do Lado en Outes, que parece ser que pechan o Colexio do Cruceiro de Ró, e entón, aínda que non é no Concello de Muros, está ao lado e en calquer momento nos pode tocar o Concello de Muros porque temos algún colexio con baixo número de alumnado tamén. Entón, eu pido que na medida do posible se apoie a AMPA e a comunidade educativa do Colexio do Cruceiro de Ró e do Concello de Outes en xeral, si quen teña a ben participar nas movilizacións que participe. E por outra banda, convidar a todos os membros da corporación e a toda a cidadanía, aproveitando que o pleno se retransmite en directo, a participar nos actos festivos de San Pedro. Está o programa publicado, por desgracia parece ser que vai a chover, esperemos que non chova moito e que nos deixe disfrutar das festas, que creo que hai un bo cartel donde predomina a música e os xogos para nenos e donde hai música variada e ademais contando ca xente do noso concello que nos parece que o merecen e que se debe de facer así. Nada máis, moi boas noites e felices festas.